O matrimonio máis pavero que houbo en Frades foi o de Cipriana e Bernabé. A Cipriana era grande como a vontade dun pobre e o Bernabé pequeniño como un zamelo. Ninguén entendeu o namoro daquela parella tan ao revés, pero o certo é que casaron moi noviños e sempre se levaron ben. Cipriana vendía peixe polas parroquias do interior e Bernabé era carpinteiro de Ribeira. Traballando moito, criaron 8 fillos e deronlles estudios aos 2 varóns que lles saíran moi listos. As rapazas, todas moi guapas, casaran con rapaces da vila. E cando contaban levar unha vellez ditosa e serea, o pobre Bernabé volveuse tolo. Cipriana coidouno amorosamente con aquel mesmo agarimo que tivera para os seus fillos, pero Bernabé non coñecía a ninguén, nin a ela sequera. E a súa teima era fuxir para unha chabola de madeira que fixera moitos anos antes ao pé da casa para gardar a ferramenta. Delí non saía se non era a forza. Cipriana tentaba con 1000 mañas levalo a comer, mantelo limpo e facelo dormir nun leito de roupa branca. Unha das fillas sorprendeuno no empeño de poñer unha caravilla nova ao seu refuxo. Cando lle preguntou a que viña tanto traballo, o vello baixou a voz e con moito misterio deixoulle caer na orella mentres co dedo sinalaba a que sempre fora a súa casa. Quero pechar ben o chabolo, que lle teño moito medo a unha muller grande como o Demo que vive nesa casa de enfrente.